Ola, xa estou aquí. Estivestes devanando os miolos? Lembrade que estamos na terceira semana do preguntoiro, e só queda unha para rematar. Hoxe vamos lixeiros e comenzamos xa. Velei vai a terceira pistiña. A miña inclinación polo coñecemento fixo de min un lector insaciable. De feito, nas horas de comida sempre se me vía lendo algún libro co gallo de aprender cada vez máis, e sobre calquera tema novidoso. De quen eran as miñas lecturas? Pois de pensadores, científicos ou filósofos que baseaban a súa obra no emprego da razón. Así eles podían elaborar as súas teorías, coñecementos e achados empregando o método científico ou experimental, como era o caso de Isaac Newton e a súa obra Principios matemáticos da filosofía natural. Este autor é coetáneo meu, e a súa obra impresionoume tanto que cheguei a dicir: eu falo como newtoniano. Isto é todo por hoxe. Penso que con este indicio teredes máis doado dar coa solución deste preguntoiro. Para os que aínda estades vacilando, na derradeira semana dereivos unha pista dobre. Mentres tanto, seguide pescudando e matidando. Até a vindeira.